Dende hai 2 anos, a Asociación Culturgal ven apostando por descentralizar a feira que se celebra todos os anos en Pontevedra. En 2023 e 2024 a versión extendida tivo lugar en Vigo e en Arzúa, mentres que nesta 18ª edición recalará en Ribeira. Creemos que o Culturgal é un dos centros neurálxicos que suceden en Galiza no mes de decembro na cidade de Pontevedra, e a posibilidade de que a provincia da Coruña e Coruña formase parte. Entón, o ano pasado, a decisión de facelo en Arzúa eu creo que foi moi exitosa, e a partir de aí decidimos que Ribeira non podía ser menos e que tiña que ser o concello elexido para este ano 2025 e poder celebrar aquí tamén o Culturgal expandido. Era unha iniciativa que precisamente, sempre digo que está moi de acorde con todas as directrices e direccións que queremos seguir dende a área de cultura da Deputación da Coruña, porque de alguna forma é externalizar a cultura e facer esa cultura máis accesible. Facer actividades deste tipo non só dinamiza o lecer e a cultura a que teñen acceso todos os ribeirenses, senón que tamén estamos creando postos de traballo, basicamente porque a cultura xera tamén un dinamismo económico. Será os días 25 e 26 de outubro no Auditorio Municipal, que albergará unha escolma de actividades culturais para todos os públicos, con referentes da comarca e de toda Galicia. Hai unha parte desta programación que foi escollida en colaboración co Concello de Ribeira, e é unha programación na que vos ides ver nomes que son, digamos, a enerxía cultural da cidade, e eses nomes van estar aquí o día 25 e 26 de outubro, e van estar en Pontevedra para explicarlle ao resto dos públicos culturais que se dan cita na feira cal é, digamos, a vida cultural da cidade. Teremos connosco a Fran Sieira, a Kiko Cadaval, teremos tamén a Lau Panicanela, Nan Illonia, teremos tamén connosco a Jasa Fellos con un espectáculo infantil, e teremos os Liantes, a Xeva, son artistas, xa vos digo, que fan todos temáticas totalmente diferentes e que paga a pena velos. E eles tamén despois, por suposto, irán a Pontevedra a exhibir todos os espectáculos que fan para darse a coñecer e que a xente os poña en valor. Estas 2 xornadas servirán como antesala á 18ª edición de Culturgal, que se celebrará do 28 ao 30 de novembro no Pazo da Cultura de Pontevedra.